Unimos o gas e máis a electricidade para que vivas con toda a enerxía do mundo. Gas Natural Fenosa ofréceche este espazo. No Esteiro do Miño concéntranse durante os invernos milleiros de aves acuáticas. Esta é a mellor época do ano para visitalo. Dende outubro ata principios de marzo, coincidindo coa chegada das invernantes, ábrense as portas da estación ornitolóxica, unha parada obrigada nas visitas guiadas ao Esteiro. Aquí, este grupo de alumnos do Instituto A Sangriña de A Guarda reciben todas as claves para identificar as aves que logo van observar no Esteiro. Estarán acompañados por Agustín, que leva anos facendo censos das aves da desembocadura do Miño. Poucos coñecen tamén a situación de cada especie como el. Aquí se chegaron a contar 50 exemplares de serretas, era tamén un dos sitios onde máis serretas había. Últimamente baixaron moito e estamos contando 12, 15, 20 exemplares. Identificar as zonas de alimentación, intentar recoñecer cada especie pola plumaxe, polo tamaño, pola forma de voar. Cada observador levará un caderno de campo no que anotará as observacións. Armados cos prismáticos e telescopios, os alumnos diríxense cara aos observatorios. O Esteiro destaca pola abundancia de anátidas e de limícolas que utilizan os baixos da area e as insuas fluviais para descansar e conseguir alimento. Nas xunqueiras de Salcío e Airiños da Canosa refúxianse moitas aves acuáticas. A Navan trata de divulgar os valores ecolóxicos que ten o Esteiro do Miño, concretamente, neste caso, sobre as aves acuáticas, e o que facemos son visitas escolares guiadas, visitas ornitolóxicas, coincidindo con a época de máxima afluencia de aves, que vai desde o mes de outubro hasta o mes de febreiro. Cun pouco de sorte poderán ver a un aguilucho laguneiro sobrevoando as xunqueiras. A aparición desta rapaz escorrenta todas as aves do Esteiro. Observar agora que está voando a aguilucho lagunero, a rapiña arpella, e mirade como o resto das aves se están levantando, están nerviosas, porque a rapiña o que intenta é capturar algunha delas. Vai voando por riba da illa. A Asociación Conservacionista Navan leva 2 décadas organizando actividades de divulgación ambiental neste humidal protexido.